cadeiras arredor, esa xente tan feliz son sombras para min. O que foi non morreu, como lume que prendo, volverá. O que veu cando chegue decembro, inda oi o que oín unha vez en Benvidos e benvidas á 15ª edición da entrega de premios Vitorino Taibo, un certame que cumple este ano 15 anos, así que grazas a todos e a todas os que facedes este certame posible. Concello de Gondomar, Instituto de Estudos Milloráns, Editorial Galaxia. Este ano, como todos os anos, hola, tocache a ti? Estamos en directo. Temos a sorte de teros aquí a un actor famosísimo, chamase Joseph. Seguro que o coñecedes de películas como I Should Go to Denver, non? Sioux Falls School District, non? Hai lugares máis quentes que Marte? Tampouco. Esa, por certo, que ton de película era? Conca. Ah, vale, por si acaso. Bueno, Joseph, grazas por vir aquí. E tamén o bonito deste certame é que tamén temos a sorte de coñecer historias, versos e persoas que nos emocionan e que fan este premio cada ano máis grande. Este ano temos a sorte de ter aquí a María Álvarez Martínez, Masa, como lle gusta que lle chamen. Así que un forte aplauso para ela. Cun poemario, ademais, que nos leva de viaxe por Dakota. Sabedes onde está Dakota? A ver. Sí? Non todos sabed. Onde está Dakota? USA? USA o qué? Ah, United States of America. Non, Joseph? Eu fixen películas en Dakota. Sí? Ai, pois podes falar con Masa das películas que fixeche. Que sitio gustouche de Dakota? O seu deserto. Masa ten deserto Dakota? Bueno, podría considerarse... Mellor deixamos o deserto. pero... Sí. Pero por que falas? Que Que? fixemos as películas cunha pantalliña verde, eu salí así e Ah, tal. que non estiveche ali. Non, Pero teño que fingir que sí. Buah, si o folse a leche, Ah, que sí? Buah, é Foi a precioso, mellor que tío. fixen. Encantoume, E A sabes, mellor. sabes incluso que dixeron que Sioux Falls pode ser moi parecido ao barco de Valdeorras? Sí, por suposto, de feito comentábalo mo antes. Así que se estivestes algún no barco de Valdeorras, pois xa sabedes, vades a Sioux Falls e mallao, similares. Sí? Verdad, Masa? Sí. Pois xa está, Bueno, agora que estamos facendo esta promoción turística para o barco de Valdeorras, mellor que quede no Concello de Gondomar, vamos a aproveitar tamén para lembrar que dentro dun mes Vitorino Taibo cumpriría o seu nacemento 139 anos. 139 anos. Temos aquí a súa familia e tamén a súa filla, así que un forte aplauso para eles e elas. Joseph, non fai falta que mires a chuleta, Non te preocupes, Non estaba mirando nada. Non, seguro que non. Para que non o saiba, que seguro que o sabedes todos, Vitorino Taibo é un ilustre profesor que tivo Morgadáns, a parroquia
de aquí de Gondomar, e ademais de un ilustre profesor, tamén foi fundador das Irmandades da Fala, tamén foi membro da Real Academia Galega e do Instituto Histórico do Miño e un precursor tamén do nacionalismo galego. Pero como Josep non quería falar del porque non ten ni idea, Sí que teño idea. non a tes. Vale, Dixeche non. que Dakota tiña un deserto, e o deserto é o teu cerebro, así que dixémolo así. Así que vimos recibir cun forte aplauso a Miguel Mouriño para que nos fale e nos ilustre sobre o legado de Vitoriano Taibo. Un forte aplauso. Boa tarde e benvidos todos a este acto cultural organizado polo IEM, o Concello de Gondomar e a Editorial Galaxia. Un saludo moi especial para a familia de Vitoriano Taibo, Gloria, e os seus fillos netos do poeta. Estas datas traenos a memoria de Vitoriano Taibo porque estamos a celebrar o resultado do premio de poesía que leva o seu nome, cuxo galardón vai recoller en poucos minutos a gañadora, Masha Álvarez. Noraboa. E porque antes de Antonte, o mércores 13, cumpríronse 58 anos do pasamento do mestre de Morgadáns, onde exerceu durante 20 anos a época seguramente máis frutífera da súa vida pública. Mestre innovador e eficaz, como recordaban os seus exalumnos aínda vivos no ano 2008, na grande homenaxe que se lle rendeu e que instaurou o certamen de Bandito. Mestre sobre todo, pero tamén lingüista, fundador da Semana de Fala, como acaban de decir, poeta, narrador, articulista, académico e activista cultural, membro da Real Academia Española, do Instituto de Estudios Miñoráns, pero aí non chegou, do Instituto Histórico do Miño e do Seminario de Estudos Galegos. E antes e despois da fenda da Guerra Civil, galeguista decidido, porque, como expresou nuns versos que acadaron grande espallamento na súa época, o galego que non fala na lingua da súa terra nin sabe o que ten de seu, nin é merecente dela. Era, pois, un humanista todoterreo, traballador incansable nos eidos da literatura, a lingüística e a docencia, moi valorado e recoñecido polos seus coevos, cuxa figura no derradeiro terzo do século pasado foi esvaecendo paseniño ata habitar o espazo tenebroso do esquecemento. Como avancei antes, o Premio de Poesía Vitoriano Taibo iniciouse no ano 2008. Naceu coa vocación de rescatar a memoria do bello mestre, tan injustamente sepultado na negrura do tempo. E grazas á decidida aposta da entidade menor de Morgadáns, presidida na altura por Urbano Esmerode, falecido hai poucos anos, vítima da pandemia. O IEM, co financiamento principal da mencionada institución, organizou varios actos de homenaxe durante 2 xornadas, que contaron coa colaboración de moitos persoeiros da cultura actual, os exalumnos de Banditos, a agrupación folclórica da parroquia e unha asistencia xenerosa e variada con gran presenza de murgadaneses. Durante esta homenaxe, entregouse o galardón da primeira edición deste premio, que hoxe nos convoca e que, dende o primeiro momento, acadou unha importante participación, tanto en número como en calidade. Efectivamente, os orixinais recibidos moveronse sempre entre os 40 e pico e os 60, e moitas das obras presentadas e non premiadas acadaron despois outras distincións ou foron publicadas con notable éxito. Rescatado en 2015 polo Concello de Gondomar, cando a entidade local decidiu non continuar co mecenado, seguiu a súa singradura sen rebaixar a acollida no mundo cultural, máis ben incrementando a súa aceptación. E chegamos ao momento actual, no que, dende hai uns anos, o libro premiado edítase en colaboración coa editorial Galaxia, que achega un plus de prestixio ao xa acadado
durante tantos anos de andaina. Con esta 15ª edición, a cultura galega viu incrementado o seu patrimonio poético con 16 novas obras divididas ao estro e a pluma de 17 poetas, pois nunha das convocatorias premiáronse 2 poemarios ex aequo, e un deles escrito a 4 mans por 2 poetas. Tamén, dende hai uns anos, este certame ven sendo xestionado dende a convocatoria ata o acto de entrega do galardón polo grupo Puga, inserido no IEM, creado e dirixido polo sabio Xulián Maure. O seu nome, como acrónimo, responde á promoción do uso do galego, que é evidentemente a súa misión. Como nome, a Puga emprégase para enxertar unha planta noutra, renovándoa ou mellorándoa. Está claro que a sección de Lingua e Literatura do IEM acadou novos folgos con esta Puga e mellorou ostensiblemente a súa presenza na actividade cultural. Pero Puga é tamén o pequeno triángulo de plástico co que se toca a bandurra e outros instrumentos de corda. É chamado tamén, en rexistro clásico, plectro, palabra que soporta outro significado moi interesante: inspiración. Este sopro divino non só informa as actividades do grupo que o realiza, tamén está moi presente no espírito dos seus formantes, que acadan continuos e abundantes recoñecementos nos eidos literario e dramático. Remato dándovos as grazas por serdes cómplices da celebración, que sen público non tería sentido, e reclamando unha vez máis un día das letras galegas para Victoriano Taibo, fillo adoptivo de Gondomar dende 2018. Moitas gracias. Moitas grazas, genial introdución, como sempre. Que ben, non? Hai bastante xente, chegamos un pouco en hora, un poquinho tarde, pero está saindo todo ben, Eso sempre senta ben, verdade, Masa? Sabes, cando lín Dakota, tiven a sorte de lelo antes que a vos para facer esta presentación. Pois estiven pensando que Dakota é ese lugar, non? Que nos fai, a través de versos, nos leva a moitos lugares. Lévanos, por exemplo, a un viaxe por Dakota do Sur, por Estados Unidos, por Arcade, pola Guarda, por Crecente. Son lugares que, ao mellor, parece que non pegan moito, non? Pero, verso a verso, sí que vemos que ese lugar ten o seu sentido coas nosas emocións. ¡Ah! Señorito, temos un problemón. Sí, que acabas de asustar a todo o mundo, ese é o problema, non? Sinto, un problemón enorme. Que problema? Está todo ben, tranquilos. Cousas de Joseph, esto estaba no directo, verdad? Sí. Que pasa? O gobernador. Ui. O gobernador. Vale, vai. Sí, vai. Vai. Tranquilos. Está todo ben? Iso controladísimo. Non estropees máis, por favor, Joseph. Eu non fixen nada. Sí, que está saindo todo ben. Adeus. Nin te dicen chao, Joseph. En fin, o que queríamos dicir cando falaba deses lugares é que eu estaba imaginando como facer eses lugares, non? E claro, cando lees versos ou cando lees literatura, sempre a nosa cabeza crea eses lugares que Masa seguro que viviu e imaginou dunha maneira e nos imaginamos de outra maneira. Entón, Masa, queríamos facerte un pequeno agasallo. Temos aquí a Izar Magallanes e Pablo Otero, dous ilustradores. Un forte aplauso para eles, por favor. ¡Buah! ¿En serio? ¡Qué guai! Gracias. Sacademe guapo, porque non teño fotos pa miña nai. Que largues, xa! ¡Bum! Gobernador. O que quería dicir con iso é que eles tiveron a sorte tamén, antes que a vos, Enchufe, de ler os teus poemas, e tamén van a facer aquí unha ilustración do que lles transmitiu a eles Dakota, e tamén, ademais, van a intentar ilustrar un pouquiño desta gala, non si? Sí, genial.
Bueno, e ademais, está todo ben por aí? Sí, sí. Sí? No problem, governation, no. Sí, está todo solucionado, non se preocupe. Vale, que creo que tivo unha chamada internacional de Dakota ou algo así, non? Sí, sí. Vale, genial. Bueno, ademais, non sei se o sabedes, seguro que sí, Masa, por gañar este premio, dende fai 3 anos, pois o gañador do Premio Vitorino Taibo tamén ten que impartir un obradoiro de poesía que comezou en Xaneiro e que tivo xente do Valmiñor, sí, e tamén tivo xente de Negreira, de Esteiro e Muros. Sí, viñeron pola poesía e por Masa ata aquí, sábados pola mañá, para aprender poesía. Entón, hoxe tamén queremos que ese grupo de alumnos e alumnas tamén sexan protagonistas, que tamén lle fagan ese agasallo a Masa, así que imos recibir o primeiro grupo recitado que van presentar unha pequena escolma dos versos que fixeron neste obradoiro, así que un forte aplauso para Víctor Pérez, Nanda Misa e Raquel Fernández. Cando queiras, Lucía. Música de piano. Eras sempre inverno. Derramaches sobre min graínzo como puños. Estragaches o equilibrio destas pedras, o santuario interior. Trémenme os muros. Hai 20 anos que camiño no bico dos pés. Debúllanse os días, na inercia de vivir esquivando balas. A praia bocesa en modo supervivencia e trinchan as areas entre os dentes, mentres debuxo dramas nos farrapos das nubes. Respiro aínda polas fendas daquela casa e as cousas que pasaron e se volveron eterna danlle corda demais os reloxos. Prenden das arandelas do tempo demasiadas cousas e só acho input no presente, ali onde o vento me asubiou un día o nome que lle tiña que pôr aos meus fillos. Escribiu o Leo: porquería ven de porco. O piñeirismo é un cancro. Autoodio, autoodio, autoodio. Que repetimos con empeño cada 4 anos. Eu me declaro libre cun libro. Libre nun libro. Libre de libro. E leo. Leo ao Leo, que levaba debaixo da chaqueta un Kalashnikov, cargado con balas de paz e amor. De paz e amor. As palabras teñen o poder de cruzar fronteiras. Tamén teñen o poder de levarnos con elas. Non precisan de pasaportes nin permisos. En Gondomar, nun mes de febreiro, ao pasar páxina topei cun lago que non debía estar ali. Son os mapas os que recollen eses fallos na Matrix. Pero son os versos os que os tatúan na memoria colectiva. Son o fillo de Teresa. Teño no meu ADN o cheiro do café que se pasaba de contrabando na fronteira húmida de Arbo con Portugal. Tamén o arrecendo da cacao entre a Ponte de Tui e Valença do Miño. Somos fillos das rayas imaginarias que separan os campos de fútbol e os países, das rayas pintadas con xiz que debuxan campos de xogo a tiro de pedra. Cando era cativo, xogábamos a guerra lanzando pedras. O 16 de xullo de 2012, observo como chora un neno no paseo de Carlos Casares en Pansón, porque caulle unha das bolas do seu xeado ao chan. Era de chocolate. O 16 de xullo de 2012, 2 proxectis israelís caen sobre unha praia en Gaza e matan a 4 nenos e firen outros 12 que estaban xogando. A operación militar tiña o nome de Marse Protectora. Antes, despois, agora, teñen outros nomes pero levan a mesma morte. Ergo a cabeza e elevo un grito xiu pedindo a palabra, porque estou certo de que só as palabras poden rematar as guerras.
Este poema que vou ler agora é dunha compañeira do curso, de Elisa González. Podes escribir sobre un lunar, dixo Masa, e viñechesme a cabeza. Tes unha mosca no pescozo, dicíasme, e ríamos, coa túa risa de caverna, co teu zapato de neno coso, de antes, de muiñeiros e muiño, e lembrote sempre no meu mundo, tan grande, tan mudo, e lembrote sempre, cando diante do espello beso a miña mosca no pescozo. Parabéns, que bonito. Ti non verías a Josep, non? Tampouco viches ti a Josep. Viches a Josep por aí? Hola, non, se viches a Josep. Ah, pero grazas por saudar. Ah, tampouco viches. Onde está este home? Viches a Josep por aí? Perdoade, Josep seguro que está por aí solucionando os problemas. Josep, onde estás? Josep? Bueno, queres presentar ti? No, que non podo. Es que eu sen Josep vou quedar aquí un ratiño a ver se aparece. ¡Señorito! ¡Señorito! Señorito, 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 señorito. É un pouco tonto. Hola. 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 ¿Vichedes o señorito? ¿Señorito? Señorito. Señor. A ver que fai. ¡Ah! ¡Ti! Ti es Marcos Calveira, ¿verdad? Teño un libro perfecto para ti, é fermoso, grandioso, precioso, maravilloso. Se non se pode usar Espera. este tipo. Dame chamando. Que non é eso, señorito? Sí. A Editorial Planeta. Que non quero ir con vos. Que non, que eu quero escribir en galego. Como que ninguén vai querer o meu libro? Pois, se encontrei alguén para que mo edite. Pois sí. Pois a Editorial Galaxia. Arrañada. Sí, no. Sí, no. Sí. Non! Sí. Non! Sí. Fora da Isa! Señorito. Sí, señorito, veña, solucionar os problemas. Sí. Pero Creo quen te vai que... publicar a ti un libro, alma de Dios? Por favor. Como dices tantes. Lembrei o do... Sí, tranquilo. Vou a xuntar. Sí. Por terceiro ano consecutivo tamén a Editorial Galaxia publica o libro gañador do Vitorano Taibo. Dakota xa está publicado. Aí fora, creo que xa estivestes antes, tedes un stand da libraría Libraida no que o podes mercar. Señorito, señorito, señorito. Por que me chamas señorito? Ah, pues Chámame no sé. Pedro, podes chamarme Pedro. Ah, Pedro, Sí. ti crees que aí tamén venderán o meu libro? Sí, é que tamén fago marketing. Sí, o gobernador. Sí. Así que, perdoade a Josep. Un forte aplauso para Marcos Calveiro, director de edición da Editorial Galaxia. Boa tarde a todas e a todas. Grazas por acompañarnos nesta tarde en que lembramos a memoria de Vitoriano Taibo. Por parte da Editorial Galaxia, nada máis que agradecer un ano máis a colaboración co Instituto de Estudio Miñoranos, co Concello de Gondomar e coa entidade local de Morgadáns na edición, de liberación deste premio. Tamén agradecer ás miñas compañeiras e compañeiros do xurado, porque a deliberación foi ardua, había moitísimos orixinais presentados e foi un traballo bastante complexo. E tamén, por suposto, agradecer a Masha por este fantástico libro que a moitos de nós no xurado nos emocionou desde un primeiro momento, e sobre o que quería dicir tres ou 4 cousas que logo ela falará máis desvagar do libro. Dakota é un libro que nos lembra o mal que estiveron trazadas sempre as fronteiras, se que teñen razón de ser.
Dakota é un libro que fala da melancolía dos patios, no que nos di que morriña non é unha palabra curriña. Dakota contanos que en Marte hai sitios máis quentes que en Dakota, que para lembrar hai que apertar os dentes, que non hai mellor compañeiro de viaxe que un Mercury Gran Marquís. Dakota tamén nos conta que volvendo de Castrolandín a Cuntis hai que pasar por Iowa. En Dakota sabemos que en Sioux Falls os gin tonics son tenerifes e que bebelos, cando os bebemos sentimos a caloriña no corpo e na memoria. Que Massa en Sioux Falls non levaba pistola, non sei se en día leva. Que non hai mala xente no mundo, a que en Dakota, que hai moita mala xente no mundo, pero que en Dakota lle chaman bad people, que ata marzo en Dakota non se albisca erva, que se pode facer o amor cun rayo de luz, que o barco de Valdeorras, como xa dixeron aquí, é como Sioux Falls, que a auga do Mississippi non ten nada que envesar a auga das fontes do noso país, especialmente a auga da Fonte da Raíña. E finalmente, darlle as gracias por trazar e construir unha ponte imaginaria, pero moi real, construída a base de memoria, de moita memoria, dende aquí ata Dakota, a máis de 7.000 kilómetros de distancia. Grazas, Masa. Grazas a todos vos e a todas. Get out of my way. No. This is America. This is America. No. Get out or blow you up. ¡Pedro! Por favor, fai algo con él. Get out of my way or I take out the tanks. Sí, que se sente por aí, que logo falamos con él. Seguro Sit que Masa down. nos axuda. Please, Don't get close to me, pissy face. please. Tranquilo, sei un home que foi á Academia de Inglés aí e saí un pouco flipado, creo. Ou non. Sabes o que necesito para retomar o ritmo desta gala un pouco de tempo? E como podemos atopar tempo? Porque o tempo un pouco, que é o tempo? O tempo pode ser unha casa, non? Xa sei, teño a idea perfecta, Julián. Sí, sei unha merda, dismo, non? Bueno, ele é moi bon, non me diría que é unha merda. Simplemente quedaría calado. O que quero dicir é que temos aquí un arquitecto. E Masa ten unha casa en Lobariñas. Onde está Lobariñas? Non é USA, eh? Onde está Lobariñas? A ver. Estes son como os cartógrafos norteamericanos, eh? Lobariñas está en Crecente. Sí, Crecente, aí mellor, non? Pois Masa e a súa familia ten en Crecente unha casa que era da súa bisaboa. A súa bisaboa foi casar. E dicía, sinto se o reproduzo mal, pero dicía que por ir casar marchou da Rosaleira para ir vivir a Silvareira. Así que eu estaba pensando, agora que preciso tempo, que podemos arranxar esa casa, non? Porque esa casa no centro da casa agora está en ruínas, crece unha cerdeira. E Masa, bueno, eu estou arruinado, Joseph está máis arruinado aínda e pouco que sacar. Señorito. Que estaba dicindo algo bonito, cala un pouco, por favor. Ah, pues continúe. Sí, mellor. Bueno, como esa casa está en ruínas e nós tamén estamos en ruínas e estás facendo que a gala sexa un pouco ruína. Sí, ti. E temos aquí un arquitecto que é Antonio Soliño, vicedirector do IEN. Ao mellor podedes crear sinerxias. É arquitecto. Sí. Ti sabes como arranxar as ruínas do interior? Pero que te vai arranxar a ti unha ruína interior? Si arquitecto. Que si, moito amor, douche moito amor logo, vale? Pero... Sí, estate tranquilo. O gobernador! Sí, nin caso da ruína interior. Pero pensa, eh? De logo, disme. Bueno, esta gala pode estar saindo un pouco ruína por unha parte, pero que nunca foi unha ruína, foi este premio Vitoriano Taibo, como estamos cansando de decir do seu éxito. Entón, o Vitoriano Taibo existe en parte, por suposto, grazas ao Instituto de Estudos Miñoráns. Así que recibimos cun forte aplauso ao vicedirector do IEN, Antonio Soliño. E Antonio, se fala o indecente ese, nin caso, vale? Logo xa o levo a ruína.
Boa tarde. Inicio esta intervención desculpando a Juan Hermida, actual director do IEN, a que en circunstancias familiares impedironlle estar hoxe aquí segundo estaba previsto. Tamén adianto que apenas consumirei un tempo testemunhal para darvos a benvida e na parte que me toca presentar esta nova edición do Premio de Poesía Vitoriano Taibo, coa intención de que sexa a esencia mesma do acontecemento a que lamine o tempo. O dito, dende o Instituto de Estudos Miñoráns, saudamos con efusión e agarimo a todas as persoas presentes neste auditorio gondomarés Lois Tobío, sexa en calidade de autoridades, colaboradoras, participantes ou espectadoras. E de xeito particular, a familia Taibo e a Masa, a autora da obra premiada neste atrás referido 15º certame de poesía Vitoriano Taibo. E xa que non vou posuir outra oportunidade, tomo a presente para deixar constancia dunha serie de agradecementos encadeados ao feito que nos convoca e decir que o IEN congratúlase de que este acto con vocación pública arredor da poesía, un acontecer que de xeito indisimulado persegue cada ano un dobre recoñecemento moitas veces explicado, manteña a boa saúde. Acto que, sabedes, tivo a súa orixe na escola indiana de Guillufe, en Morgadáns, onde impartiu ensinanzas durante anos e viviu con Carme Rebollar, a súa compañeira, o mestre e poeta comprometido coa lingua, coa terra e co civismo Vitoriano Taibo. Festexar a súa memoria é materia base deste concurso literario. Sen outra demora, o noso agradecemento a Miguel Anxo Mouriño, Marcos Calveiro, Emma Lázare e Carmen Xiraldez por a tarefa de membros do xurado. A Fino Lorenzo, escultor da peza conmemorativa, e a Enrique Touriño Marcén, fotógrafo da imaxe difundida dela. Tamén a Talleres de Calderería Meixoeiro pola execución material. Aos integrantes do Grupo Puga, sección do IEN ideada por Xulián Maure, polo vínculo directo coa organización do certame. Aos compoñentes do grupo de teatro do Ar, a pianista Lucía Doval e ao resto de participantes neste acto de entrega polo seu traballo e altruísmo. A Jesús Rodríguez Diéguez polas xestións e tarefas de secretariado do xurado do premio e aos demais compañeiros e compañeiras do Instituto de Estudos Miñoráns polas accións e atencións prestadas. A editorial Galaxia pola colaboración no certame, a edición e a distribución do libro que recolle a obra premiada. Por último, ao Concello de Gondomar pola acollida, colaboración e dotación económica do concurso. Paco Ferreira, alcalde do municipio, é sabedor da campaña que o IEN promove buscando que Galicia lle dedique un día das letras galegas a Vitoriano Taibo e, apoiando a causa, manifestouse máis dunha vez a favor de manter o certame, actitude que agradecemos. Para rematar, o Instituto de Estudos Miñoráns e de maneira persoal quen agora está en quenda, felicita a María Álvarez Martínez, poeta. Sen máis, coa ilusión prendida de que o porvir permita atoparnos na edición do ano que ven, saúdos e grazas. Grazas. Da ruína da Cerdeira, iso, alguna idea? De momento non. Bueno, non pasa nada. Seguro que Josep ten algunha. Onde está ese? Señorita,
Señorito, señorito. Pero quen chamas por señorita? Ai, Pedro. Que dice señorito, sordo. Sí, que pasa? O gobernador Sí? vai entrar. Non. Ea, xa o dixen. É unha broma. Tempo. Recibimos ao segundo grupo de recitado. Un forte aplauso para Soledad García, Eva Vázquez e Dolores García. Mira, me cago en Dios. Uy, que me cago eu tamén. Esta é unha poesía que fixen eu. Espero que vos guste. O silencio. Que palabra máis completa. Que difícil de acadar. Disfrutala é de sorte. Hai que querela escoitar. Profundar no interior de cada quen. Conectar coa xusta realidade. Tentar oír a quen nos fala. E procurar vivir coa verdade. Na viaxe ao noso interior, o que buscamos é o máis íntimo de nós. Quizáis nos dé medo o silencio experimentar, cando con elas solas podemos estar. Cando nos achegamos á verdade, espida, sin adobios, sin enfeites, amosamos o máis fermoso do noso ser. Necesitamos de silencio para nos dar a coñecer. Silencio. Cando te preciso disfrutar, vou axiña na túa procura e de seguido me poño a pensar. Penso na túa presenza, deixo a conciencia escoitar e fálolle tan clariño que ás veces fago a chorar. Boas tardes. O primeiro poema que vou a ler é do meu compañeiro e amigo Uxío Torreira. Eu son pequeniño, como o sal dunha agulla, e ti eres fío de alumiño, que me atravese de bulla as puntas do liñó, que cose as miñas redes e entulla os seus ocos con cariño. Cando non acougo na miña burbulla, choro miúdo, como un canciño, e nas miñas vaguas mergulla unha dor que só cura co viño. Vente ca túa forza e trulla todos os terróns que inzan o meu camiño. O segundo poema é meu e titúlase Vaguas. Os recordos afloran como ervas malas dunha leira abandonada. Veñen como espiñas dun rosal salvase a esfolarme un corazón canso de abreviaturas de amor. Recorren as miña sangue como agullas sin fío que as poda guiar. Crúzanse nos meus osos morimundos por un ser querer que nunca foi querido. As vaguas que choro hoxe son preludio dun mañán con sol. Xa me desangrei, xa esparcín polo monte as cinzas. Agora abro os ollos, collo aire limpo, o que trae unha brisa de gotas de esperanza. Naceránme unhas ás que me leven polo ceo, romperei as nubes e volverei o teu abrazo que me acougue. O sereno, o auténticamente divino que me abraza, sosténme en vilo co amor, coa luz, como as estrelas que se acenden despois de bicar o ceo, como un canto de paz, como un suspiro, como abrazo, como o sorriso despois dun día longo, como o divino, o verdadeiramente sereno que me alumea hoxe está nos teus ollos. A poesía é algo así como esa vida cotiá, como a mai. Hoxe mensaxea a mi inocencia e elévome. Hoxe mensaxea o meu bendito e acougo. Vou buscar a miña luz entre as luces, porque acariciei sen medida un corazón de soños. E o sereno, o verdadeiramente sereno, que me abraza, está radiante.
Ose renóveme ante ti, meu Gondomar velido. Ose a miña faz resplandece ante os outos e as fragas e os liques das beiras do Zamáns e o Miñor. Onde o vento conta segredos de antano nas veigas, ti renaces na madrugada, co estralar das lareiras e as alabardas engaladas de fornerpas. Meu Gondomar velido, esti con mi escoita. Teño que contarche que veño de conducir o tempo ás sortes e ás contrasortes, cos xogos no esquecemento, os bolos celtas a billarda e o patouro, a carrilana e o aro que non roda. Temo que o mundo do que ves se desplome. Meu Gondomar velido, hai un pobo que sofre. A besta de Herodes retén os rostros das nenas e os nenos. Hai un atlas transportando ás costas os asun da memoria. Meu Gondomar velido, afasta o galo empoleirado de Herodes para non ser derruídos pola dor do lume vello e abriga a Palestina. As fantasmas do pasado regresan ao mundo dos vivos para quentarse. Grilandas ao vento rabuñan a terra. O negro preside sano presebre. Repenican as campás e brecan as torres das igrexas. Meu Gondomar velido, que darían as miñas ás por aprender a sanar? Mais son só un anxo e na miña almofada se está un incendio. Meu Gondomar velido invoca os deuses para que a froita paz e a subía luz se guardea dos corazóns fríos, se un faro baixo fado das candeas, se un resurdir na vida das trincheiras e debuxa un regato para a lei de Talión. Porque, meu Gondomar velido, non podemos deixar que lle trisquen nas pallas as nenas e os nenos de Palestina. Moitas grazas. Masha, ti que sabes que lle podo dicir a un gobernador estadounidense? Iso xa llo dixen, non lle fizo moita gracia. Hello! Yeah. Welcome, everybody. Welcome to the United States. It's my pleasure to welcome all of you to South Dakota State. Okay, so I am Custer Adams, South Dakota governor. Excuse me. Yes? É o gobernador, bueno, di ser o gobernador de Dakota do Sur, que se chama Casteradas, e nós pensábamos que estaba tolo, entón Joseph intentou botalo, pero que ten os tanques aí fora. Excuse me, I don't understand. You, Pissy Face, come here. Come here. Come here, Pissy Face. Now. Que eres? Joseph, que non sabes inglés. Improvísase. You, can you be my translator here? Yes. Yes, what's he saying? Di que vostede é o gobernador. Yes. E o goberno o Dakota... Yes, South. South. Yes. Sí. Yes. Traduce, vale? Para que o entendades todos. Massa dicía que os cartógrafos norteamericanos agora suspenderían cartografía. Cartografía, xeografía. You are a doink. Joseph, stop, please. Para. Dixeche que son uns O burros. que quero dicir é que este señor atopou un mapa no que dicía que Gondomar era parte de Dakota do Sur. Entón, pensa que ten que vir aquí a, xa sabes, You, pacificar. Tell me, who's the boss of all this? Pregunta quen é o máis bo da sala. Non, pregunta quen é o xefe. Pero dille que Gondomar non é de Estados Unidos, por favor. Gondomar is not USA. Gondomar, not USA? Yes. Yes, it is. Gondomar is from USA now that Massa wrote a book about Dakota here. Yes, I'm sorry about that. A mellor que unha canción? Sí? Boring de Gondomar. Always boring Gondomar. No, boring Gondomar no. Naceu en Gondomar. Él é de Dakota. Exactly. Well, tell your boss here, the boss of all this, that you have to evacuate in 10 minutes all the area, okay? Or I will tell that Gondomar mayor
has got nuclear weapons. Que está moi encantado de que estemos todos reunidos nesta sala. Busy face, let's go. 10 minutes. You have 10 minutes to evacuate all this. Que temos 10 minutos para aplaudir. Sí. Por cierto, ¿sabes qué te está chamando? No. Pussyface. ¿Por qué me insultas? Quiere decir cara de cona. Caracona. Exacto. Let's go. ¡Vai con esa! ¡Vai, gobernador Toin, que é gobernador de... Masa, non diría que vai dicir que o alcalde Gondomar ten bombas atómicas para conquistar todo isto, non? Tes bombas atómicas? No, non ten, temos 10 minutos solo. Sí, a iso vamos, Eu vou me encargar da escopeta, vale? Sí, sí, a iso vamos, hai que apurar. Estados Unidos, viva América. O que quero dicir? Que entón vamos a abreviar, entón imos recibir, para saber, antes de coñecer a masa, para coñecer Dakota, queremos saber que dixo o xurado. Para iso imos recibir a Jesús Rodríguez, o todoterreno, que fai posible este premio para que faga lectura do xurado. Gracias. Ola, boas a todas e a todos. Paso a ler a acta do dictamen do Premio de Poesía Vitoriano Taibo. Reunido o xurado do 15º Premio de Poesía Vitoriano Taibo que convoca o Instituto de Estudios Miñoráns en colaboración co Concello de Gondomar e coa Editorial Galaxia, integrado pola catedrática e traductora Emma Lázare, pola profesora Carmen Xiraldez, por Javier Rodríguez, profesor e poeta gañador da edición anterior, polo escritor e editor Marcos Calveiro en nome da Editorial Galaxia e por Miguel Anxo Mouriño en nome do IEN Resolve, por unanimidade que o poemario ganador desta 15ª edición sexa o presentado baixo o lema Patios, que, unha vez aberta a plica, resultou ser da autoría de María Álvarez Martínez. O xurado valora que a obra constitúe unha audaz xeopoética do desarraigamento onde se destaca a memoria da infancia, os lazos familiares e os espazos compartidos coas mulleres e homes que a precederon. Unha acertada descripción da saudade que revoga os tópicos da emigración, cun revelador diálogo interxeracional. Destaca, asemade, o emprego dunha linguaxe aparentemente coloquial que acaba desvelando un profundo lirismo. Unha obra, en fin, onde os patios representan o espazo sensitivo e familiar onde acubillarse do xeado estrañamento da distancia. Por outra banda, o xurado decide nomear finalistas os poemarios presentados baixo os lemas Himno Nacional, Tentación dunha viaxe, No ceo da boca, Unha casa onde vivir e A mirada das 1000 yardas, querendo destacar tamén a numerosa participación e o alto grau de calidade das obras concorrentes. Grazas pola vosa atención. Masa, mentres tratamos o asunto, o meu compi, seguro que aquí moitos sentímonos moitas veces migrantes, aínda que estemos vivindo onde nacemos, non? Migrantes constantes. Entón, quería facerche unha pregunta. Por que non marchaches a Denver? É jodida, Porque tiña traballo en Sioux Falls. Bueno, sí, é unha resposta moi boa, verdad? Simple, concisa, poética. Es un pequeno dato poético, acto poético. Fuches a Denver. Aí temos un precioso input. Denver non molaba, non? E se levamos o gobernador americano a Denver? A Rocky Mountain. Joseph, leva o gobernador a Rocky Mountains. Señorito. Que faz coa escopeta? Está ensinando a disparar con escopeta. Todos abaixo.
Joseph, non mates a ninguén, por favor. Ten que vir a practicar, No. É o mellor do mundo, síntome moi vivo. Joseph. Viva América! Joseph, non és americano por ter unha escopeta nas mans. Que non? Non. Ven aquí, anda. Ven. Casco. Sen a escopeta. É Pero rápido. É que se anoto... Rápido. Non, sen o americano, Deixo aí atrás, non vai a ser. Pero que deixes a maldita escopeta, dalle aí a Xulián. Xulián, se tes alguén que te caia mal, xa sabes, Mellor descargar. Pero que non salpique moito, Xulián. Ven aquí, ti. Ven. Espabila, ¿sí? Sí. Veña. Pero gobernador... O gobernador xa queda aí. Xulián, se ves o gobernador, falas o seu linguaxe, vale? Sí, falas... Dille, fuck you, man! Non fai falta. Vai sendo hora, non, de coñecer a masa, así que vamos a proceder á entrega do premio. Así que un forte aplauso para Masa polo premio Vitoriano Taibo. Entrega no premio Marcos Calveiro, Paco Ferreira, alcalde de Gondomar, e Antonio Soliño. Mira, eso. Masa. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Vendo como está o auditorio, eu non sabía que había tanta xente interesada na poesía, a verdad. Cando avisei a miña familia e amizades do día e a data da entrega deste premio, escribiume polo WhatsApp a miña tía Tere, a miña madriña, que está aí, e díxome: xa hai 2 meses que o teño anotado no cerebro. Ela, que ademais tamén, non só tía, pero madriña, estáme escribindo o segundo libro. Cada vez que me conta algo, eu collo o boli, que o que eu lles comento os meus compañeiros do Obradoiro, sempre estade co boli pronto para anotar algo que escoitedes. Isto recórdame o que pasou pois hai un ano e medio, na boda da miña prima, Teresiña e Pablo, que andan por aí, e que con esta luz eu non vexo nada. Estou cegata perdida ahora mesmo. Estades aí? Ai, perfecto, gracias. Estaba a tía Lola, bueno, as miñas dúas tías aboas, a tía Lola e a tía Teresa, que faleceu hai uns meses, e eu pedinlle a tía Lola, que as dúas están no libro de Dakota, eu pedinlle que me contara o periplo que foi salir de Vigo, no transatlántico, como fixo a túa aboa, Celso, a túa aboa Carmen, de Vigo a Buenos Aires. E estábame contando, e eu, bueno, contándome todas esas historias maravillosas da travesía, lle di a tía Teresa: ten cuidado que lle contas a María, que despois a ela lle gusta contar por aí. Cando onte saliu tamén a noticia a propósito do premio da gala de hoxe no Faro de Vigo, que me puxeron ese encabezamento sobre a importancia da poesía nos WhatsApps. Recibi un WhatsApp tamén da tía Tere. Sí, eres famosa, acéptalo. E díxome: a estas horas estaría a abuela a recortar a folla para durante uns días ensinarlle ás colegas da parroquia
e despois gardala nun caixón, apretándoa ben para que cupera. Bueno, primeiro miraría que noticia había por detrás, pero que hai máis importante que a súa neta. Eu conto estas cousas, pero bueno, a familia me perdonar, porque como non son cousas malas, creo eu. Eu quero, isto si vou no ler porque non quero esquecerme de nada tampouco hoxe. Sempre dá algo de nervios estar aquí arriba. Quero agradecer, primeiro de todo, a Celso Fernández Samartín, a miña parella, por pedirme que escribise, por insistirme a seguir facendo este libro. O apoio del foi clave para que hoxe eu teña este libriño na man e vos tamén. Tamén agradecer a miña familia por todo o amor que me dá constantemente, a miña nai, o meu irmán, Bieito, Iria, a familia Lobariñas, toda a miña familia que pon pedriñas dentro, a vos, grazas por sempre, sempre estar apoiándome. A Eva García, a miña amiga, rookie, compañeira, filóloga de cabeceira, que é, bueno, a quen eu acudo cando teño dúbidas para non meter a zoca na ortografía. Os meus residuos atractivas pola alegría que dá a familiaridade e a música, e sobre todo as mulleres da miña familia que xa non están, ou que xa non recordan que están, pero están aquí, neste libro. As miñas aboas, Marisa Diz, Elisa Lobariñas, e tamén a tía Teresa, e a nosa matriarca máis bella que vive no outro lado do mundo, a tía Lola. Agradecer tamén a toda a xente do IEM polo trato e a xenerosidade. Sobre todo, Fran Davila, por todo o que me facilitou no Obradoiro. A todas as compañeiras e compañeiros que asistiron os sábados a este obradoiro de título Borderline. O noso editor, Marcos Calveiro, a Pedro, onde estás, Pedro? E o Teatro do Ar, a Lucía Dual, e o Concello de Gondomar. É ben certo que o Vitoriano Taibo goza de moi boa saúde. E agora, se me permitides, simplemente para acabar, porque eu sei que teño 5 minutos, que iban a ser 6, ler o primeiro poema de Dakota. Se queredes, eso, non? Tratado de París, 1783. Os encargados de debuxar as fronteiras norteamericanas hoxe suspenderían cartografía. O río Mississippi e os grandes lagos non bastaron para trazar liñas que compracesen a todos. No Lago dos Bosques, máis al lado paralelo 49, existe un pedazo de terra que pertence a Minnesota. E para chegar ao Northwest Angle, tes que poñer os pés no Canadá ou ser paxaro. O exclave é un territorio extirpado ao corpo político da terra. A morriña non é unha palabra riquiña das galegas e galegos, é un vagalume. Tracei o rectángulo de Dakota do Sur cun mapa interactivo do Sioux Falls School District, arrastreino polo Océano Atlántico e pouseino en riba da Guarda, coa única idea de poder tomar o café a tempo con miña nai. No patio da serra hai unha laranxeira que a miña avoa plantou por limoeiro. O cuarto do norte ten unha ventá que dá a ese patio e tiña unha cruz que eu miraba antes de me deitar. Xa rezaches? Ela metíame o medo no corpo no nome de Deus. 4 esquinas ten a miña cama.
Quero dormir sobre 4 estados, poñer unha extremidade en cada un deles e que os anxos me garden. Colorado, columna onde repousa case un país, neve e rocas. You should go to Denver, you should go to Denver, you should go to Denver. Así mo dixo aquel home de Sioux Falls, que me fose a Denver. Aquel home estaba me dicindo, vaite de aquí. You should go to Denver. Deberías ir a Denver. Quedei en Sioux Falls esperando polo inverno. Arizona, quero saber onde precisarei un abrigo. Quero saber se as flores dos cactos morren de noite co frío. Utah, os océanos chegan incluso ao deserto. Quero un sorbiño do lago de sal. New Mexico, non facía falta escarallar un país para nomear a extremidade de outro. Moitísimas grazas a todos e a todas. Gracias. Masa é filóloga inglesa, é poeta, e tamén ten un grupo de música co seu irmán, que creo que se chama Se non minto, Residuos Atractivas. Pode ser? Sí. Entón, nós sabemos que tedes ese gusto pola música, e neste premio tamén queremos facervos un agasallo. Así que recibimos cun forte aplauso a cantautora Lucía Doval, que ten o agasallo perfecto para Masa. A finais de febreiro no deseo, os gansos voaban en nube, escoitábamos os paxaros de novo, o silencio do frío inverno, o silencio da conxelación enxordecedor. A primeira vez que tivemos graus positivos aquel ano, fixemos unha barbacoa no patio, 8 graus centígrados en nube de azucre, víamos como os bloques de xeo do río Vixu rompían e cando se rozaban facían un ruido como a de pisar de puntas o parque. Naquel tempo caemos enfermos os tres, e os tres con febre dixemos: boto de menos a miña nai. Eu tamén. E eu. Wow, brilliant, brilliant song. We can bring these boys to South Dakota. Wow, so you've lived in Sioux Falls, right?
Oh, wow, that's brilliant. So do you want to be the new mayor of the new county here of Dakota in Gondomar? Oh, yeah, that's brilliant then. You can be a good one. Hey, you, pissy face, do you know who's the mayor here? The mayor, alcalde. Ese. No, pero presenta-o ben. This man? In English, in English. He, Lord Paco Ferreira. Ah, I know, Paquito Chocolatero. Ay, malditos americanos. Mato, señor. No, no, mates, que te mata él. No. Vale. Teño unha idea. E se dicimos que o mapa estaba mal e que era Bayona? No? Hey. Dime que sí, que vai no guión. Tell your boss that I'm going to be the boss now here. Que él utiliza a colonia de Hugo Boss. Que non dixo iso, Joseph. ¿Cómo que no? ¿A que sí? Oh, sorry. Excuse me? Sorry. Julian, please. No. Man, we have a problem. Problem, yes. Problem? The map... You are the problem. No, shut up. Vale. O problema é... Yes. The problem is... Yes. Gondomar is not United States. Yes, it is. No, it is. No. Yes. No. Yeah, No, the map... I read the point. No, Yeah. Lo busco. The map Yes. said Bayona, United States. Bayona. Oh, Bayona? Gondomar, Galicia. Gondomar, no? Gondomar, Galicia. Gondomar in Galicia? Gondomar, Galicia. So- Bayona, United Is States. Bayona beautiful? Pues, Ve. Sí. Is Artai is in Bayona, right? Sí. puedes preguntar ya, gente. Oh, yes. Bayona, is it beautiful in the United States? Oh, The people is strange. Okay. It's yes. rara. Yes, Joe. Yes. But Yes. Bayona, you should go with your tanks. Puedes ir con tus tanques a Bayona. Okay, so it was a pleasure. So I have to go to United States in Yes. Bayona. Next time, Paquito. So, No, a pleasure. not Paquito. No? No, Paco. Okay, Paco. Ala, arañala con tu tocho. Pissy face? Sí. Fuck you, man. Fuck you, man. Non, mellor non. Que iso? Que tes unha sorriso precioso. Ei, sei, non? Sí. Bueno, entón, presentamos agora... Sí, o Vitoriano Taibo existe grazas ao Concello de Gondomar. Entón temos aquí a sorte de ter o representante dos Gondomar... ¡A Paquito! Non, ao ilustre alcalde don Paco Ferreira. Un forte aplauso. Que dixo? Grazas por este recibimento. Teño que decir que xustamente esta semana veño de cambiarme o nome, de chamarme Juan Francisco para chamarme Paco, porque levo 56 anos chamándome así, e eu creo que o nome non é o que che poñen, senón como te chaman, por lo tanto, o levo moi ben. Estou encantado de ser Paquiño ou Paquito para todos. E despois de anunciar este novo cambio, pois bueno, teño que decir un ano máis que a verdade este acto é dos actos institucionais posiblemente máis potentes e que máis me emocionan dos que facemos en Gondomar. Sempre cando subo aquí, subo con moito respeto e con moita admiración a todos vós. Primeiro, porque ser parte desta gran facultade ou desta universidade chamada Gondomar, que ten nombre propio do mundo da cultura, a literatura, da poesía, etc., pois é un orgullo para min como veciño e despois como alcalde, pero sobre todo como veciño. Eu creo que Gondomar é un referente, ademais, en este ámbito, e que temos a sorte que contamos, ademais, con grandes persoeiros que levan traballado moito en este senso, empezando por organismos como é o IEN, aí como está representado sempre por os ben queridos e amigos Xulián, Miguel, en este caso Antonio Soliño, outra gran autoridade, chamado a escribir grandes cousas do tempo que lle queda aínda sobre Gondomar. Como non tamén a Galaxia, que se incorpora a este certamen e que é un luxo para nós. E despois, a proba de todo isto é que cada ano nos vamos superando e cada ano o nivel é máis alto. Hoxe, aquí temos a Nasha, increíble esta obra que
que escribiu, Dakota, e unha persona que, dende logo, vai cada vez máis, pero deixando o listón máis alto. Eu espero, levamos 15 edicións, son 15 anos xa traballando en isto, non? A ver se algún día, isto é un órgado para os do IEN, somos capaces de sentalos a todos aquí, os 15, porque sería unha foto magnífica. Sería a representación máis ilustrativa de 15 anos traballando por ese grande, por Vitoriano Taibo, Gloria, que hoxe aquí un ano máis, e para nós é un orgullo, nos acompañas, con todo o respeto, se me permites decir cantos anos tes, que son moi poucos, son 92, camiños xa de 93 anos, e poder estar aquí entre nós representando o seu pai, a ese grande dos grandes, é todo un orgullo e un placer para quen eu pido un fortísimo aplauso. Gracias de verdade á familia de Vitoriano Taibo por estar sempre aquí, ano tras ano. E grazas a Vitoriano Taibo, ese grande, como decía, que estuvo a punto de desaparecer este certamen no 2015, pois moitas veces por a ignorancia das institucións e de que nas gobernan. Pero que, bueno, entre todos, e non é mérito meu, foi o máis apropiado recuperalo do 2015. Quero agradecer tamén a colaboración aí de Antonio Araúxo, un concelleiro tamén da corporación que está con nós, que pelexamos para que sobrevivira e que de un gatillazo non desaparecera o certamen Vitoriano Taibo, como tantos ilustres desapareceron da historia de Galicia con un gatillazo. Para que iso non pasara, pois aquí estamos. E, dende logo, mentres quen vos fala siga ao fronte da alcaldía, o Vitoriano Taibo está garantizado. Con máis forza, si cabe, presidente da entidade, Alfonso, que nos acompaña, porque eu creo que o Vitoriano Taibo temos que devolverlo á parroquia de Morgadáns e facer o evento ali, e facer un día en condicións, desde a mañán á noite, de Vitoriano Taibo, con música, con poemarios, e como colofón de ese día, cerralo ca entrega do certamen, ca entrega do premio. Temos que pelexar por eso, porque a parroquia está en débeda con este home, o Concello está en débeda con este grande dos grandes, e todos nós estamos en débeda con el, ca cultura e por os que pelexaron por ela, para que hoxe poidamos seguir falando como falamos, o noso idioma, o noso ben querido galego, por o que temos que loitar. Moitas grazas e unha vez máis invoco a figura de Vitoriano Taibo para que sea recoñecida do Día das Letras Galegas. Moitas grazas. Desta casa non somos amigas. Eu sigo xogando tanto ten, sigo xogando soa. Que tedio, o patio está baleiro e soan as sirenas. Eu sigo xogando tanto ten, sigo xogando e sempre me castigas. Eu só quero que te vayas, eu só quero que remate, eu só quero que me deixes soa. Fora, vaite desta casa, soltame as mans, só son unha nena, este
xogando tanto tempo, sigo xogando soa. Grazas, Lucía. Xa rematamos agora mesmo esta gala, así que a hora de presentar, creo que están dando os últimos detalles, non si? Pero podes presentar un pouco o debuxo, que poden desmentirme se me equivoco, pero penso que querían transmitir esa fronteira que non existe entre Estados Unidos e Galicia, verdad? Temos aí abaixo a Masa, observando os seus versos. Así que, grazas, mil grazas a todos, grazas a Marcos Calveiro, grazas Masa, grazas alcalde, grazas Antonio Soliño por estar aquí e por contar coa vosa presencia nesta gala. Veña, é fácil, só tes que despedirte, sí? É fácil. E non en inglés. Eu podo. Veño de Bayona. Merda. No, que hai que rematar, logo falamos contigo. Díxome o alcalde que iso non son os Estados Unidos, que teño que volver aquí para despedir o Vitariano Taibo. Ah, bueno, despídese logo xa falas con el. Pois moitas gracias a todos, a familia do Vitariano, a Oiem, a Paco, a Masa, a Marcos, a Antonio, por toda esta ceremonia. Un placer. Xa para rematar, nós somos Teatro do Bar, Pablo, Abraham, Pedro, e temos aquí a nosa compañeira Sheila, e temos aquí Zara Pablo, e grazas de novo ao Grupo Puga, Concello de Gondomar, por facer este premio que é maravilloso posible. Así que, see you soon next year in Dakota. No, in Gondomar. Ata o ano que ven. Grazas.